nada a cambio máis que enseñar o que sabe, pois enseñar o resto da xente. Entón, este ano esa mostra para agradecimento de ter colaborado con nós durante este curso. Entón, así vou a facer unha relación mental rápida na que os luns dase manualidade, bolillos no local, o sea, por eso estoy yo aquí. Entonces, es verdad, pintura e os luns se dá Mari Carmen Gutiérrez, que creo que non está aquí, pero bueno, temos un sitio para ela, que se dá dado. Temos tamén informática, que dá Leti, que ademais de dar informática tamén dá guitarra. Entón, por favor, se pode subir aquí. Despois temos o martes, que esta vez sí dá bolillos, non? Victoria Vázquez Rendal, que creo que tampouco se encontrou entre nós, que supoño que estará traballando. Pero ademais de que lle daremos, tamén sería un aplauso, ademais de para Victoria e para Maricano, que tamén lle demos. Ademais, para Marisa, que este ano tamén axudou na actividade de bolillos. Que a dar Gala, que acabas de entrar. Venres, temos Frauta, que acabades de ver o resultado da actividade deste ano, pois o seu monitor é Raúl. Un aplauso para ele. Fan representacións de teatro, por exemplo, como eres de San Juan, no Foro Metropolitano, e foron a participar en un concurso que ainda non sabrá o veredicto, o día 22 sabrá o veredicto, pero vamos, que é un grupo que recomendo vos que a próxima vez que teñas ocasión para velo, nos vais a ver, porque son realmente vos, ensayando solamente 2 horas a semana, un grupo amateur completamente. Bueno, cabe decir que todos os que estáis algún conocemos, algún no, pero todos aqueles que queirades participar en calquera das nosas actividades, pues, sabedes que podedes ir a actividades, vale? Que máis? Ventre, sábado, pola mañán, temos guitarra, que tamén se viste que facemos en guitarra, e aquí somos campeón. Bueno, Leticia, xa vistes, creo que son Cris, Silvia e Kenny, por favor, podes ir.
en parte na Agra, dous, en parte aos mércoles, Santeiro de día, pero bueno, tamén non está entre nós, pero facemos o chegar por el título. Y bueno, para o vídeo tamén temos un regalo para él que pode recoller o vamos mañana. Vale. Sí, claro. E despois unha actividade nova que comezou este ano, que parece ser que tivo bastante éxito e que podedes ver hoxe, bueno, durante esta semana a exposición no local de todas as actividades, evidentemente, pero uno que a mí personalmente está dando moita atención é a de manualidades para nenos e marionetas, etc. Que imparten Fernando Vela e María. Sin máis, nada. No, espera, yo no. Y falta alguien que está hablando y no para, pero también es monitor de guitarra. Despois, bueno, vamos deixar con Olga, que como vedes, está facendo especialmente ben. ¿Tú querías que yo dijese todo esto? Bueno, y claro, en agradecimiento tamén a Olga, queríamos ter un detalle con ela, porque se ofendió voluntariamente a presentar este festival, que sempre está disposta a él. Y entonces, para eso, Pablo, por favor, por estar invitados. Vale, deixamos con Olga, vale?